Daniel López, o Biblión de Astor Piazzolla, sobre a nostalgia, a identidade e a memoria que se dilúe co paso dos anos. Comezamos un pouco xa conmovidos. Neste serán, sentidevos libres de sentir. Guten Tag, buenas tardes, good afternoon, boa tarde, gute Mittag, buonasera, moi boas tardes a todos e a todas. Alcaldesa, presidente da Diputación, presidente e membros do xurado, paisaxistas, convidados e veciñanza. Benvidos, benvidas á inauguración da xa 16ª edición do Festival Internacional de Xardíns de Allariz. 16ª edición. Un evento consolidado, referente e evocador, coa paisaxe como centro do pensamento crítico, reflexivo e artístico. Algo que tanta falta nos fai. Aquí estamos un ano máis para amosar que a creatividade non entende de muros, nin de fronteiras, nin de ausencias, como a de quen hoxe nos estará seguro a ollar dende onde estea, orgulloso tamén da súa pegada, porque a súa pegada, como a do festival, perdura. Antes de descubrir as novas propostas, queremos honrar a excelencia das obras que nos conquistaron o ano pasado. Son as gañadoras do 2025. As súas autoras non poden acompañarnos físicamente aquí nestes momentos, pero para iso está a tecnoloxía. Así que eu convido vos a todos que vos xiredes, que saudedes a cámara, porque elas nos estarán seguindo polo streaming do YouTube. Dicidelle hola a elas, as gañadoras do 2025, e a todos os que nos estean seguindo lonxe daqui grazas á tecnoloxía. Hola. Premio do Xurado Técnico 2025, El Jardín de Rocallas, de Claudia Carolina Ávila Espinosa. Dende Ecuador, ela, Xeoloxía e Resistencia Botánica, un equilibrio que conquistou os máis expertos na materia. E o premio do público foi para Se chove que chova, non eran daqui, eran de Madrid, Mónica, Lucía e Isabel Gutiérrez, que foron os que conseguiron máis votos do xurado popular. Eles xa forman, vos xa formades parte da historia deste festival. Esta edición, a 16ª, dicíamos, xira alrededor dun concepto tan amplo como necesario neste 2026. A liberdade. A poucas horas do Día das Letras Galegas pode parecer un pouco obvio, pero creo que é oportuno traer aquí algunhas das palabras da homenaxeada sobre este tema. Absorta no labor de construción do creado, paradoxalmente pensou no labor de creación da súa propia liberdade. Son palabras, verbas de Begoña Camaño en Circe ou o pracer do azul. Luz Pozo Garza dixo: quixen ser libre como os paxaros e aprender do vento a non ter dono. O ceo era a pena, un nome para a esperanza. E María Xosé Queizán, unha das miñas favoritas, dixo: a liberdade non é un don, nin unha concesión. A liberdade é unha conquista diaria contra o medo, contra a obediencia e contra o silencio. A liberdade. Unha temática que aquí funcionou como un lenzo en branco para os paisaxistas, vos e os de todo o planeta, convidándonos, xa veredes, a reflexionar sobre os espazos abertos, a ruptura de barreiras e o dereito, ollo, á propia natureza. O éxito, isto dicímolo todos os anos, pero que é certo, porque o éxito desta edición superou todas as expectativas. Recibíronse 56 proxectos chegados de todo o mundo, de todos os recunchos do mundo, por se aínda había alguén que dubidaba de que Allariz é un referente internacional indiscutible no deseño de xardíns. 56 propostas, e só 9 as vosas, as seleccionadas. Chegan dende Sudáfrica, os Países Baixos, Colombia, Chile, México, Austria, Italia, Portugal, Murcia, Barcelona, Madrid e a Coruña. Así que temos unha fantástica mestura de culturas que vos tamén xa formaredes parte da historia deste festival.
Imos poñerlle caras a cada un deles. Imos proceder á entrega dos diplomas de participación desta 16ª edición. Así que, para acompañarnos nesta entrega vou pedir dúas cousas. Que a fagamos cara a min, para que o poida ver a xente que nos está seguindo a través do YouTube, e que nos acompañen aquí a alcaldesa de Allariz, Cristina Cid, o presidente da Deputación de Ourense, Luís Menor, o director do Máster de Paisaxismo da Universidade da Coruña, Juan Antonio Caridad, a profesora do Máster de Paisaxismo da Politécnica de Madrid, Raquel Casas, a vicepresidenta da Asociación Española de Paisajistas, Paz Mariñas, o representante internacional da AEP, Manuel Sánchez, o presidente da Asociación Galega de Empresas de Xardinería, Víctor Pérez, e a paisaxista e membro do xurado, Elsa Severino. Chegou o voso momento. Libre albedrío. Recollen Matías, Sara, Sandra e Camila. Entrega Elsa Severino. Acompáñadenos, por favor, un aplauso. A ver, si la demos por aquí, que vos vexan todos. Time out. Alba, Clara, Magdalena e Simón. Entrega Cristina Cid. Umbrales y refugio de libertad. Álvaro, Isabel y Yasmín. Entrega Víctor Pérez. The Garden of Floral Disobedience. Recollen Kate, Amber, Ivo e Yossi. Entrega Luis Menor. Bam, bum. Recolle Ismael, entregan Paz Mariñas e Manuel Sánchez. O Xardín Crisálida. Carlos Arijón. Entrega Juan Antonio Caridad. E para pechar, liberar poñendo límites. Recolle Isabel e entrega Raquel Casas. Vos xa vos podedes sentar, grazas pola colaboración. Moitos parabéns a todos e a todas as paisaxistas. E agora, para darnos unha visión máis profunda sobre o que imos descubrir este serán, chamo aquí a esta trilo escenario a Francisco Caldeira Cabral, paisaxista e presidente do xurado do festival.
Buenas tardes a todos. Começo agradecendo a todos los participantes el esfuerzo y la imaginación que han puesto en esta interpretación y materialización del tema Jardines de Libertad, tema propuesto para este festival de 2026. Los visitantes podrán así comprender y apreciar mejor la versatilidad del arte de los jardines. Allariz, además de constituir una importante reserva de la biosfera, se ha convertido en un referente en la difusión del arte de los jardines, sensibilizando a los visitantes sobre la belleza y las diferencias del mundo natural. Esto tiene un alcance pedagógico y aporta una mayor atención y sensibilidad a los problemas medioambientales que vivimos en este mundo contemporáneo. El festival muestra también que incluso en el contexto tan grave en que vivimos, económico, social y político, el arte sigue siendo un lugar privilegiado para la respiración de la libertad. Aquí algo falló. Destaco igualmente la oportunidad de que los concursantes seleccionados puedan materializar sus proyectos y contribución a la innovación y al intercambio de ideas y técnicas en el ámbito de la arquitectura paisajista. Recuerdo el apoyo continuado de la Universidad de Bochum en Viena, Austria, en la persona del profesor Roland Tusk, y también de otras universidades y escuelas de arquitectura paisajista y otras temáticas. El Festival de Jardines funciona también como atracción turística, lo que tiene implicaciones económicas y la consiguiente difusión de los productos artesanales de la propia tierra. El queso, la miel, la carne y los vinos, así como los productos del bosque como la castaña, la madera o la biosfera. Quiero rendir aquí un sentido homenaje al grande creador y dinamizador de este festival, don Francisco García Suárez, Paco para los amigos, que nos dejó en enero de este año. Nos queda para siempre la memoria y la nostalgia de un gran amigo, de un luchador, de un humanista y de un creador que junto con su equipo municipal transformó esta belísima tierra a orillas de su querido río Arnoia. Quiero también agradecer a la alcaldesa Dona María Cristina y a su equipo municipal, así como al arquitecto Celestino, que con su sabiduría ha conseguido materializar vuestras ideas. Agradezco igualmente a todos los trabajadores que han participado en la construcción de este festival. A lo largo de estos 16 años, hemos podido contar con la creatividad de innumerables concursantes. Hasta hoy se ha construido más de 120 jardines. Para el jurado, la selección de las propuestas es siempre un desafío y una responsabilidad. Pero el intercambio de ideas y los criterios de selección que han acompañado el desarrollo del festival desde inicio permiten afirmar que este es un proyecto que se consolida a cada año y que posee una dinámica propia. Este año tuvimos 56 propuestas, lo que confirma la grande motivación de los concursantes. Y pido a todos que continúen a hacer publicidad de este festival. He tenido el honor de ser presidente del jurado,
lo que ha supuesto para mí un aprendizaje muy enriquecedor. Agradezco también a todos los demás miembros del jurado con la creciente participación. Disculpen. Agradezco también a los demás miembros del jurado su dedicación y compromiso. Todo este esfuerzo ha sido ampliamente compensado con la creciente participación de los visitantes que hacen del festival una realidad viva. Las votaciones anuales revelan que los visitantes perciben los jardines de forma participativa e interesada, lo que resulta muy gratificante para todos nosotros. A todos, una vez más, muchas gracias por vuestra participación y difusión del Festival de Jardines. Muchas gracias. Moitísimas grazas, Dani, por poñer a banda sonora deste serán. Dani marcha agora, pero daqui, porque igual despois o atopades nalgures, se visitades os xardíns. Mentres Dani estaba interpretando esta obra de Beethoven, moitos ollabades cara ao ceo. E eu tamén, e pensei, non vai chover, é que está un pouco de loito o ceo, así un anaquiño, homenaxeando tamén. Ten a palabra agora o presidente da Deputación de Ourense, Luís Menor. Moi boa tarde a todos e a todos, alcaldesa, compañeiro de corporación Bernardo, resto de autoridades. Moitísimas gracias unha vez máis por invitarme. Eu xa unha tradición, 3 anos de presidente da Diputación casi, 3 anos inaugurando o Festival de Xardíns, o cual para min é unha cita ineludible. Crede que se costou un pouco, hubo que vir correndo, pero pagaba a pena e máis todavía por o día que é hoxe. Efectivamente, estamos nun lugar onde celebramos un escaparate increíble, un escaparate mundial, efectivamente, do diseño paisaxístico e do respeto por o noso entorno, por o noso contorno. Sin dúbida ninguna, non hai máis que ver este entorno para darnos conta do paraíso onde vivimos. Un paraíso ao mesmo tempo vulnerable que temos que coidar entre todos. Pero
Esta edición non é unha máis. Todo o que envolve este acto, ten un profundo sentimento, porque efectivamente estamos nunha época de flores, estamos nunha época de perfumes, como é a primavera, pois fantásticos, pero tamén hoxe temos necesidade de darlle, de recordar e de agradecer e non sentirnos un pouquiño máis sós, como é o caso. Hoxe, evidentemente, estas primeiras palabras teñen que ser para recordar o querido Paco García, que nos deixou. Esa traicionera enfermidade levouno e hoxe é o momento de recordalo, de recordar a súa etapa como alcalde, pero sobre todo recordar esta etapa como director deste festival. Foi, os que coñecedes ben, eu tiven a fortuna de non tratalo profundamente, pero sei coincidir en moitas cousas. Foi a alma deste festival, foi o motor e, sin dúbida, foi o seu maior entusiasta. Eu tive a ocasión nas dúas edicións que nos precederon, efectivamente, de comprobar o contento, alegre que estaba e como lle gustaba vernos a todos en torno a esta creación. Hoxe, estes xardíns están listos para recibir unha vez máis a miles de visitantes, pero tamén aí estará o seu legado. Eu creo que o mellor xeito de honralo, sin dúbida, alcaldesa, compañeiros de corporación, sin dúbida ninguna, é continuar a súa labor. Eu creo que algo que define a Llariz, algo que sempre irá ligado a Paco, e, por lo tanto, eu creo que ese é o mellor xeito de que il este contento ali, onde este. Cada un pensará onde está, onde este, pero, sin dúbida ninguna, onde este, seguro que estaría moi contento de saber que aquí volvemos a estar unha vez máis, que o temos no recordo, pero, sobre todo, que continuamos a súa obra. Foi unha figura clave, como decíamos, e é unha proba tamén contundente, unha proba moi completa para determinar que desde o interior de Galicia, desde esta Galicia sin costa, desde esta Galicia que parece lonxana de todo, sin embargo, dunha provincia como é de Ourense e dun concello como é Llariz, podemos liderar proxectos de vanguarda que atraen miradas de todo o planeta. Efectivamente, nos sorprende ver xente de prácticamente todos os continentes aquí, e que, persoas do máximo nivel na materia que veñen aquí a recoñecer a grandeza desta obra, a grandeza deste festival. Un certame capaz de mesturar o talento internacional con propostas de proximidade, ofrecendo un itinerario que, sin dúbida ningunha, vai facer que os visitantes experimenten as distintas interpretacións do concepto de liberdade ao que se adica esta edición. Este festival, sin dúbida, é un exemplo de varias cousas. De innovación. Cada ano reinventamos a linguaxe do xardín. De identidade. O río Arnoia, sempre presente, é o conductor da historia dos xardíns. De turismo de calidade. Unha aposta por un visitante que busca o auténtico e que busca, sin dúbida, o fermoso. E este año, ademais, falamos nunha palabra que a todos nos gusta, da que se nos enche a boca, pero sobre todo que temos que practicar, que é a liberdade. Un concepto que, curiosamente, moitas veces nace da propia terra. Non hai maior expresión de liberdade que o crecemento dunha planta ou a visión dun xardín que rompe co establecido. A liberdade que hoxe celebramos nestas parcelas é tamén a liberdade de imaginar, a liberdade de transformar a paisaxe e de demostrar que as ideas non teñen, como se decía, nin valos nin fronteiras. Dende a Diputación de Ourense creemos firmemente neste Ourense verde. Por iso estamos aquí presentes, apoiamos este festival que, como tamén se decía, é dinamismo para a economía local, para o turismo sostible e para a identidade dunha provincia que se sinte orgullosa tamén do seu patrimonio natural. Parabéns aos participantes e, sobre todo, á organización, e aí queda o noso compromiso, como sempre, de apoio a este festival. Ademais, non é difícil apoiar un festival que demostra edición tras edición que é un claro exemplo de éxito. 56 propostas presentadas que logo hai que seleccionar para chegar a 9, chegadas de 4 continentes, sin dúbida ningunha consolidan este certamen como un escaparate mundial da calidade turística e paisaxística da nosa provincia. Debemos sentirnos orgullosos tamén de que este Festival de Xardíns
se consolide como o único festival destas características en todo o Estado, título que na Península Ibérica comparte únicamente coa localidade de Ponte da Lima, en Portugal. Por lo tanto, con esta nova edición, Allariz reafirma o seu compromiso coa recuperación do espazo público. Os que temos algún ano sabemos como estaba isto, como está agora. E a promoción da cultura e a sostibilidade, convidando a veciñanza, a visitantes, a descubrir os novos xardíns da liberdade. A liberdade, remato, é o ben máis prezado. Hoxe, en Allariz, esa liberdade florece en cada recuncho deste festival. Así que só me resta animar a todo o mundo a vir a Allariz e a perderse por este Festival de Liberdade. Moitísimas gracias e hasta a vindeira edición. Moitas grazas. E ata aquí esta inauguración. Agora sí podemos dicir en mayúsculas que arranca unha nova edición do Festival Internacional de Xardíns de Allariz. Para os afortunados que visitedes agora os xardíns, facedeos se podedes sen prexuizos e sen presa. O primeiro axudaravos a gozar da experiencia. E o segundo permitiravos descubrir sorpresas musicais, espirituais e artísticas que están xusto aquí atrás. Foi un placer e unha honra estar aquí con vos esta tarde, na casa, deste xeito. Moitas grazas. E ten a palabra para pechar o evento Cristina Cid, alcaldesa de Allariz. Boas tardes a todas e a todos. Benvidas e benvidos a unha nova edición do Festival Internacional de Xardíns de Allariz. Quero comezar agradecendo a presenza de todas as persoas que nos acompañades nesta inauguración e de maneira especial ao presidente da Diputación Provincial, moitas gracias Luís, aos membros da Corporación Municipal, aos paisaxistas participantes e a todo o talento de Allariz que animará cando entredes a vosa visita. Permitídeme tamén facer un recoñecemento especial ao xurado do festival, polo seu prestixio profesional, pola súa traxectoria e tamén pola súa colaboración xenerosa e desinteresada nun proxecto que edición tras edición conseguiu converterse nun referente internacional da paisaxe e da creación de xardíns efémeros. O nivel deste festival non se entendería sin a implicación destas persoas que achegan coñecemento, criterio e, como non decilo tamén, paixón por este ámbito. A edición deste ano é diferente, estádelo vendo. É unha mezcla de sentimentos. É emotiva, é triste, pero tamén é ilusionante. É triste e emotiva porque é a primeira edición do festival sin Paco García, a persoa que impulsou este proxecto e que soubo ver, cando visitamos o Festival de Ponte de Lima, todo o que podía chegar a representar para Allariz. Pero tamén é unha edición ilusionante, porque estou segura de que ele estaría aquí hoxe sorrindo, como facía sempre, orgulloso de ver que o festival sigue vivo, medrando e abrindo unha nova edición. E probablemente esta edición lle gustaría dunha maneira especial, porque este ano o festival está dedicado aos Xardíns da Liberdade, unha idea que conecta moi ben coa súa forma de entender o mundo. En máis dunha ocasión, preguntáronnos por que non colocamos placas conmemorativas cando inauguramos proxectos. Iso obrigounos sempre a explicar que ao longo destos anos sempre entendemos que os proxectos non pertencen a unha soa persona, nin siquiera a un grupo de goberno. Pertencen a xente, pertencen a vós, ao esforzo colectivo e o paso do tempo. Pero iso nunca nos impediu recoñecer o traballo e a contribución de quen axudou a facelos posibles. Por iso quero pedirlle a Celestino Feijóo, por favor, que me acompañe aquí. Hoxe, que sentimos especialmente a súa falta, queremos lembrar a Paco, como facemos sempre aquí,
dun xeito humilde, sinxelo, pero nacido do respeto e do cariño sinceiro. E queremos facer entrega á súa familia dun pequeno agasallo que simbolice algo moi importante. Allariz non esquece que este festival seguirá agardando sempre unha parte da súa mirada, da súa ilusión e da súa maneira de entender este concello. Porque mentres alguén pasee por estes xardíns e descubra que a paisaxe tamén pode emocionar, unha parte de Paco seguirá viva aquí. Por favor. Un lenzo que dice a memoria de Paco García, porque soubo imaginar un lugar onde o xardín, a arte e a paisaxe tamén podían cambiar un concello. O Festival Internacional das Xardíns de Allariz seguirá agardando sempre unha parte da súa mirada. Cando deixou a alcaldía, Paco foi nomeado director honorífico do festival, un cargo que simboliza algo máis que un recoñecemento institucional. Simboliza que este proxecto seguirá levando a súa mirada e a súa forma de entender a política ao servizo dunha idea. E teño o enorme prazer de anunciar que ese cargo honorífico que implica representar ao festival, ser o seu embaixador e coordinar o xurado será ocupado por unha persoa que coñece ben este festival e este espacio, Celestino Feijóo. Unha persoa que, aínda que se xubilou o ano pasado, segue e seguirá vinculada ao festival ao que dedicou tantos anos da súa vida, porque foi el, precisamente, quen deseñou este espazo e quen soubo transformar un problema nunha oportunidade. Gracias ao seu deseño, nesta zona, se o río medra, a auga queda contida neste ámbito protexendo vial e vivendas. Pero, ademais, conseguiu algo igualmente importante: diseñar para os veciños e veciñas unha nova zona verde, distinta ás demais, diferente, un espazo vivo e cambiante, onde cada ano nacen xardíns efémeros, capaces de sorprendernos de novo. Veciños e veciñas, cada primavera este espazo volve demostrarnos que un xardín pode ser moito máis que un lugar fermoso, pode ser unha idea compartida, unha maneira de entender o territorio e tamén unha forma de mirar ao futuro con esperanza, coa convicción de que dende o interior do país podemos mirar a outros territorios sin complexos. O festival converteuse nun dos símbolos de Allariz, porque fala do que somos, un concello que decidiu cuidar a paisaxe, respetar a natureza e apostar pola cultura e a creatividade como forma de respetar tamén a nós mismos, pero tamén porque demostra algo, que non por repetido deixa de ser importante, que dende un concello pequeno se poden impulsar proxectos capaces de ter unha dimensión internacional, que aínda que nos pareza que ás veces parece que todo o importante sucede nas cidades, non é así. Allariz demostrou que a ilusión, a visión e o compromiso ca paisaxe poden colocar a un pequeno concello no mapa internacional e na creación contemporánea. Demostramos que dende aquí podíamos atraer talento, mellorar a calidade de vida e dinamizar económicamente un territorio. Ao longo destes anos, miles de persoas pasearon por este espazo. Moitas descubriron aquí Allariz por primeira vez. Outras
volveron unha e outra vez porque comprenderon que neste lugar hai algo máis que flores. Hai unha comunidade capaz de creer nun proxecto colectivo. E seguramente ese é o mellor legado de Paco e de todas as persoas que fixeron posible este festival. Porque hai persoas que desaparecen físicamente, pero quedan para sempre nos lugares que soñaron. E Paco queda aquí, na auga do río, nos paseos, nos muros, nas árbores, na xente que visita este espazo e, sobre todo, en cada primavera na que Allariz volve a florecer. Por 1000 primaveras máis. Moitas grazas e disfrutade da edición 2026. Gracias.